5 metros de altura e máis de 15 metros de diámetro. Crea un espectáculo que atrae a milleiros de persoas. Hoxe volve en directo o globo de papel máis grande do mundo. Moi boa noite. Pois aquí estaremos agardando por Treixadura, pero seguimos subindo. Imos estar a partir das 11 da noite en Caldas de Reis, que tamén teñen ali hoxe unha boa festa montada, pero agora imos ir ata Viveiro, porque hoxe agardan toda a súa xentiña e xente que tamén vai de fora por un auténtico espectáculo de fogos de artificio. Ou non? Josefina Torres, contanos. Moi boas, Laura, moi boas a todas e todos dende Viveiro, o mellor San Roque do mundo enteiro. E que ademais levamos celebrando dende primeira hora da mañá, porque todos os veciños e veciñas manteñen a tradición de subir o monte andando, que recibe o mesmo nome. Pero non vos preocupedes que aínda queda moita festa por diante e, por suposto, os espectaculares fogos de artificio. Pois isto só acaba de comezar no día máis festivo de todo o ano. Pero agora imos ir ata Viveiro, porque ali tamén agardan con moitísimas ganas o seu momento máis agardado, un dos máis agardados do ano, que é ese espectáculo de fogos de artificio que eu, Josefina Torres, non sei se xa, bueno, canto falta concretamente para que comece ese espectáculo, contanos. Nada, Laura, non falta nada para comezar, pero que ademais a xente está aproveitando ben o tempo e temos que ter un menú á altura do acontecemento deste día tan especial. A ver, por exemplo, que estamos comendo por aquí? Boas, estamos, perdón que se me cae polos nervios. Estamos comendo nada, unhas cousiñas moi lixeiriñas, un pouco de eran chipiróns, o que queda deles, que xa non hai, e un pouco de pastel de cabracho, nada, lixeiriño todo. Un menú á altura dende logo. Por aquí, que me podes contar? Pues que está buenísima la comida de aquí, vamos, no es la primera vez, pero... Pero a min ese acento, de onde me soa este acento? De Málaga. Bueno, que maravilla, dende Málaga ata Viveiro, para comer ben, para celebrar ben a festa, ou que? Sí, para celebrar la fiesta de San Roque, que maravilloso. Maravilla, pois seguimos por aquí tamén consultando que clases de menús tivemos por aquí, porque xa non quedan nin as migas. Nada, non queda nada, comémolo todo. Calamares, pimientos de padrón, que máis? Que máis? Croquetas, moi ben. Lo típico. Así que fenomenal. Así da gusto, pero vou quedar eu con fame. Mira por aquí, vou sentar eu aquí xa quedo. Que tal? Muy bien. Ben a comida? Muy buena. Ademais, pareceume escoitar por aquí que non ves precisamente de cerca. No, de Valencia. De Valencia todos os anos? Sí, desde que nací. Para subir o monte? Pero isto é unha fantasía absoluta. Pois que aproveite. Por aquí tamén quero preguntar, porque me parece que subimos o monte. Brindamos se nos invitados a uns viños. Bueno, maravilla, pois haberá que brindar. A ver, brindemos. Eu brindo co micro. Non tedes viño, pero non pasa nada. Pero viño tomachedes e tamén tomachedes chocolate, ou non? Pola mañá, claro, non. Hai que tomar sempre o chocolate. Non. É a tradición que temos, é churros, claro. Pois manter sempre as tradicións, que o máis importante. Pois eu vou quedar xa de aquí de tapas cos meus novos amigos e ademais celebramos por todo alto con un último Viva San Roque, ou non? Viva San Roque! Pois iso, que viva San Roque. Tamén, Josefina, xa te vale, a ti poñerme esa comidiña tan rica a estas horas da noite. Pero bueno, non te preocupes, come ti xa por min, bueno, hai que dicir que seguimos aí en Viveiro, porque hoxe todos os actos relacionados con esta festividade, co San Roque, comezaron dende ben cedo, concretamente dende as 10 da mañá, coa súa multitudinaria romaría do Monte de San Roque. E aí estivémonos. O San Roque de Viveiro é o mellor do mundo enteiro. Subimos en torno ás 9 da mañá, ás 10 é a misa. A tradición cando se sube é poñer o santo, que é simplemente unha imaxe pequena de San Roque, que por certo é unha de 1903.
e leenche unha pequena plegaria e ti vas bicando os santos según che van dicindo. San Cristán de Coimbra facía de mil diabluras, mollaba pan en aceite, deixaba os santos a escuras. E vai te fado, e vai te ver, tu eres la causa do meu derde. E vai te fado, e vai te ver, tu eres la causa do meu derde. A xente sube en romería a pé. Hoxe subimos en coche que a mí levaba má vida porque é un ambientazo. Vai as pernas. Facémolo todos os anos. É unha rutina así que temos familiar. Procuramos pois vir todos en familia. Nenos, pequenos, maiores, os abuelos. Despois de acabar a festa, sobre as 1, 2 da noite, e subíamos ao monte, todo en oscuras, claro. Antes chegábamos ás 7 da mañá ou ás 8, tomábamos abaixo un chocolate e pois viñamos tomar outra aquí. E pasábamos pois toda a noite aí tirados no monte. A miña edad xa non é pasar de noite. Mucha gente trae para las mesas, hacen churrasco. Desayunamos, salado y dulce. O chocolate da nosa tía, os bocadillos de chourizo. Lo principal era el chocolate y los churros. Lo pasamos muy bien, vemos la procesión, bailamos un poquito. Esto es genial, es mágico, digamos, ¿eh? Van sacar a San Roque, temos que ir ver a procesión. Está a tradicional procesión donde sale o copatrono de Viveiro, San Roque, que o patrón é Santo Tomás. Pero celebrase moito máis San Roque que Santo Tomás. E detrás pois vai a Virxen, que é a patroa de Viveiro. Si te he fallado, te pido perdón de la única forma que sé, abriendo las puertas de mi corazón para cuando decidas volver. A San Roque pedimoslle que nos dea felicidade, moito traballo. Despois da procesión, como estamos empezando a oír agora un pouquiño, hai un pequeno baile, está un grupo de gaitas, vamos, facer un pouquiño de festa para despois volver a baixar a Viveiro. E veña festa! E veña a Viveiro para arriba. Ahora no se atreve, la gente no baila. Bailan las chavalitas, que es mejor. É un sitio isto maravilloso, digno de ver, o que nunca o veo. Como San Roque vimos aquí cos cas celebrar o día do noso patrón de Viveiro. É igual que San Roque, veño como o can. Cando queiredes podedes vir aquí á ermita San Roque, xa vedes a festa que hai, como a isto non hai outra cousa máis no mundo, ¡Viva San Roque! Porque eu creo que xa pouco lle falta. Imos ir a Viveiro, onde creo que está xa tocando, non sei se comezou, se non, pero para iso temos aí a Josefina Torres, porque, Josefina, que grupo está agora mesmo ou vai tocar agora en Viveiro? Contanos. Espera que vou mexar é o nome deste grupo de cantos de taberna fantástico co que me atopo, que ademais ten un nome que a min, ademais de encantarme eles, me encanta este nome. A ver, podedes contarme onde ven esta maravilla? Manolo, contame onde ven esta maravilla. Esta maravilla ven de uns señores de aquí de Viveiro, que podían ser nosos pais, entonces andaban polas festas e para viñerse de acordo en tomar un viño, pois a disculpa era que dicían que iban mexar, entonces reuníos e criticaban entre eles. Bueno, me encanta. E como se prepara un grupo tan especial e tan importante como a vos para un día tan especial e importante como este, Luisa? Preparámonos, xa ves como teña voz, que estou afónica de todo, levamos toda a temporada ensayando dun lado para outro. Un día, hoxe, por exemplo, é moi especial. Subimos para arriba, tocamos en San Roque arriba,
despois anduvemos tocando por aí, e agora viñamos para aquí, tocar un pouquiño aquí tamén, e seguiremos tocando, porque este é un día moi especial para Viveiro, o patrón de Viveiro, aí está San Roque, aí na porta de Carlos V, e xa digo, moi importante para Viveiro, a xente sube pola mañá, para o monte, levan o chocolate, pasa no Bárbaro, e xa digo, moita xente, moito público, e nesoutros a disfrutar de San Roque. Pois a disfrutar de San Roque, esa voz afónica non é outra cousa que boa sinal de que estades pasando en grande. E que significa San Roque para un grupo como o voso? Bueno, pois é festa grande de Viveiro, o patrón, son as festas do pueblo. É así de claro, é tan importante como isto. Pois nada, sabedes que eu creo que vou quedar con eles por aquí, xa me uno ao grupo, se me permitides. Así que empezamos a tocar algo para despedir, veña. Viva San Roque, viva Viveiro! Porque neste caso teñen un espectáculo de fogos tamén de artificio, non é piro musical, pero sí é de fogos de artificio. Eu quero saber tamén como vai por ali a cousa. Josefina Torres, contanos, canto lle queda ali para que comece o espectáculo? Pois máis ou menos tamén, Laura. Eu tampouco quero perder este tremendo espectáculo, e mentres agardo, como estaba un pouco nerviosa, púxeme a falar coa xente, e de feito atopeime unha familia simpatiquísima e divertidísima, porque claro, como xa comentábamos antes, a xente ven aquí dende todo o mundo, ou non? Donde vides vos? A ver, familia. Pois nosotros venimos de Valladolid, pero el oriundo de aquí es mi marido, que es de Viveiro. E por aquí tamén, de outros sitios? Del País Vasco. Del País Vasco, bueno, pero isto é unha auténtica maravilla. Cal é a vosa relación? Que son amigos? Nos conocimos aquí en Viveiro hace, pues que tenían los niños, 3 años, 4 años. Sí, por ahí y desde aquella hasta ahora. Bueno, pero qué maravilla. E como vos coñecichedes aquí de pasando? Pues en la oficina de turismo tenían un trenecito, montamos a los niños. Hola, hola, ¿qué tal estás? Llueve mogollón y hasta el día de hoy. En la playa hemos seguido manteniendo amistad. Pero así da gusto, ou seja, que estades aquí de vacacións, vides a Viveiro, sí. E subides o monte tamén, respetades... No, este año no. Yo no, este año no he subido. Pero outros anos sí. Respetamos aquí a tradición, ben. Sí, temos subido moito. Andando. Andando, sí. O monte que subir andando de noite. Sin luz. A 7 da mañá, máis ou menos. Ou antes. Bueno, pero isto é unha auténtica maravilla. E a verbena, imagino que tampouco a perdemos, non? No, eso é sagrado. No. E por aquí tampouco, non? No. A verbena é sagrada, estamos totalmente de acordo. E de feito xa comentábamos antes que estaba escoitando eu por aí unha canción que como non sai aínda a música, pois que queremos facernos un espectáculo, non? Para aquí, para todos os espectadores da televisión de Galicia. Imos comezar. Como una potra salvaje que en el oleaje no pierde sentido. No quiero arriesgar tierras que en el homenaje me pongo un vestido. Non o podo creer, Josefina aquí cantando a potra salvaje tamén na televisión de Galicia. Mentres imos, como digo, a Viveiro, onde non sei xa se terá comezado, Josefina, ese espectáculo de fogos de artificio. A piques estamos, Laura, estamos emocionadísimos. Estou por aquí ca xuventude, que é unha parte importantísima desta festa. A ver, rolda rápida, de onde vides? De Cangas de Son. De Lugo. Argentina. Barcelona. Bueno, que maravilla. Como xa vedes aquí, de todos os lados. E que estamos emocionados polos fogos de artificio ou non? Sí, claro que sí. Pues sí, boludo. Mucho. Bueno, emoción pura e dura. E a ver, contádeme, con quen viñechedes a esta festa, rapaces? Con mi abuela. Con miña familia. Con mi familia. Con mi madre, mi padre, mi hermana. Bueno, fantástico. Ou sexa, veñen acompañadísimos. Subichedes o monte hoxe pola mañá? No. Eu sí.
Yo sí, vos siempre. También. Bueno, como vedes aquí unha maravilla celebrando a festa de principio a final. Bueno, que final tampouco porque logo temos verbena. Ides ir a verbena? Sí. Non sei, a ver. Depende de lo que haga mi familia. Sí. Verbena sempre. Eu creo que para ir adiantando esta verbena, para ir preparando os fogos de artificio, imos gritar un San Roque por todo alto e que todo o mundo se anime. A ver, comezan. San Roque, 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 San Roque. Pois imos ir rapidamente a Viveiro porque segue aí a verbena. Contanos, Josefina. Bailade. Mira, Laura, bailade, que claro que estamos sí, aquí bailade. Non podemos parar de bailar, é que estou animando aquí porque a xente xa está bailando, pero eu quero que bailen máis. A ver, acabades de ver os fogos de artificio? Sí, los hemos visto. ¿Y qué tal? Pues bien. Y despois de fogos de artificio toca un bo baile. La música, claro. A cargo do Gin Tonic. De Gin Tonics. Unha auténtica maravilla, non? E por aquí, vichedes os fogos de artificio? Que, perdona? Os fogos de artificio, os fogos artificiais. Sí. Vichedes? Sí. Sí, moi bonitos. Bueno, que fantástico. Agora toca quedar bailando, ou non? Hai que bailar. E por aquí bailaremos toda a noite. No sé si toda la noche, pero algo haremos, seguro. Eu creo que temos que aguantar toda a noite bailando sen parar. Ou non, toda a noite bailando? Todo el rato. Todo o rato e toda a noite e todo. Levades aquí dende a mañá? ¿Cómo? Comenzache xa pola mañá a xornada? Mañana, todo el día. Aínda temos enerxías, non? Aquí ya agotados. Bueno, isto é unha auténtica maravilla. De onde vides? De onde sodes? De Salamanca. De Salamanca, claro, madre mía. E vindes exclusivamente para ver o San Roque de San Roque. Bueno, isto é unha auténtica maravilla. Como xa dicíamos antes, xente de todo o mundo, xente de todos lados. E nada, eu vou seguir bailando aquí, animando todo o mundo. ¡Bailamos! Dá gusto que os reporteiros así que o dan todo polo programa, por estidamente a Viveiro, aí onde está Josefina Torres. Josefina, contanos, que está pasando por aí, por esas terras? Moi boas, Laura, pois eu estou aquí que vou montar tamén o meu dúo musical con Lola, que si Lola? O sí, aquí estamos. Nos xa montamos un dúo musical que ademais somos as dúas de Lugo, ou non? Sí. Representación. E que, chegastes aquí de vacaciones, chegastes hoxe? De vacacións, no, levamos un mes. Un mes. Pronto rematan as vacacións? Mañá mesmo, pero non pasa nada porque xe é a última noite e a mellor de todas. A mellor. Fiches os? Fueron preciosos. Pues, pero preciosos. E pola mañá fiches o monte? No, pola mañá non fun. Non tocou. Quero ir todos os anos varias veces, pero este ano non. Pero este non tocou xustamente, non pasa nada. E que canción estamos agardando agora cos Gin Tonics que nos toquen? Cal é a túa canción favorita do mundo? Calquera de Alejandro Sanz. Calquera de Alejandro Sanz. Pois veña, Gin Tonics, unha de Alejandro Sanz, por favor. Pero bueno, nos adaptámonos a todo, podemos bailar absolutamente todo. Mirádenos, non credes que facemos un bo dúo musical? Eu creo que xa quedo aquí. Imos bailar todo, toda a noite, porque a noite é xoves, veis? Ainda queda toda a noite por diante. Xa disfrutamos os fogos de artificio, xa disfrutamos de todo. E nada, Lola e eu quedamos aquí. Ai, eu de maior quero ser como a nosa reporteira Josefina,